Reza, ciencia e misterio. Por que ciencia e por que misterio? Ciencia porque analizamos a fondo a capela, a xeometría, todas as magnitudes, de acordo con Vitruvio, cos arquitectos da antigüedade, vamos seguindo todas as dimensións, o módulo, a razón áurea, todas esas cousas. E misterio porque hai moitísimo misterio nun lugar sagrado, que seguramente era un arasolis, un antigo altar dos antepasados, onde se adoraba o sol e as estrelas fai miles de anos. Que foi o que te leva a ti a esta capela? Por que a estudias? Porque apareceu un penedo cando remodelaron a capela a fins da década dos 80, en 1989 apareceu un penedo gigantesco con marcas, con unha pía triangular que me chamou moita atención, e ese penedo enfocaba directamente ao monte máis alto do val e o sitio por onde saía o sol. É unha imaxe espectacular vela no equinoccio, verdade? Sí, a verdad que sí, e ademais ten unha cousa moi importante e moi valiosa, que non se ve sempre, porque a veces chove. Ah, que curioso. Entón, a cuestión é que este no cima do monte. Como era iso que me decías? O sol sai por o pico da montaña máis alta de todo o val de Celanova, da cunca media do río Arnoia. Non hai outra montaña máis alta. E este gigantesco penedo está a 8 km de distancia enfocando directamente o punto por onde sai o sol o 21 de marzo, que era o día que empezaba o ano, o primeiro de ano antiguamente, na época dos nosos antepasados, dos paganos. Dos paganos que adoraban ali aos seus deuses. Claro. Moi ben, moitísimas grazas, Reza. Estamos fuera de hora. As ánimas que protexo a Canxo, yo a morada celestial, donde sale o sol, a través de un camiño solar. As ánimas se encamiñan hacia lá, acompañadas por San Miguel, que é o arcanxo xusticeiro, o que leva a balanza, o que vai acompañar as almas hasta esas moradas celestiais. E entón eu recollo no libro unha frase que dice: contan que na sagrada e máxica terra de Bretaña, a materia de Bretaña de Álvaro Cunqueiro, foi o arcanxo San Miguel que embaixou de Karnak para explicarle a aquelas xentes como debían dispor as enormes pedras do famoso alinhamento. E tamén se sabe que o lugar máis importante de peregrinación da Bella Britania, en Inglaterra, foi o outeiro inglés de Glastonbury, o Glastonbury Top ou Holy Thought, a cuiña sagrada do Escalandón, onde contan foron soterrados o rei Arturo e a súa amada Xinebra, bendición de Lancelot, e que era ademais un lugar onde Xosé de Arimatea deixou o santo grial que trouxe de Terra Santa, un lugar onde, e xa nada nos extraña, está San Miguel.